Como ven sendo habitual, nos últimos anos, a Festa do Caldo de Osos dá comezo sábado pola tarde coa ruta oso vitivinícola por os bares de Taboada, unha actividade na que participaron numerosas peñas que percorreron a vila probando o famoso caldo nos distintos establecementos hostaleiros. Unha ruta que fixeron acompañados polo grupo de gaitas Os de Iquín. ¡Viva la Festa de Taboada! Deste xeito foi pasando a tarde para chegar ao inicio do Festoso, festival que dende hai 4 anos se realiza na vila e no que participan numerosos grupos de rock. Este ano foron 3 os grupos que estiveron presentes no Festoso: Leo e Arre me cago en na, de Miñocas e Músicos de Guardia, un evento que se celebrou no centro cívico da vila, aonde acudiron moitos mozos da comarca que disfrutaron ata altas horas da mañá da música destes grupos e de varios DJs.